Moi boa xentiña. Hoxe traemos un vídeo un pouquiño especial porque moitas veces vemos o que pasa no escenario, pero non vemos o que pasa detrás do escenario ou antes da actuación. Así que vos traio o que normalmente eu solo facer nos concertos, antes de entrar os concertos, antes de entrar a actuación, para que a xente pois se concentre, sala focalizada nas cancións, no concerto. Bueno, non vos presento moito máis, deixo vos co vídeo e ver que opinades. Vale. Bien, así temos máis ou menos 6-7 minutiños para calentar un pouquiño. Despois xa vamos para aí e nos colocamos para despois entrar en tempo. Despois si vamos máis tarde porque sea por culpa do resto, non por culpa nosa. Vale, chicos e chicas, primeiro antes de nada, antes de todo. Buenas tardes, ¿cómo están ustedes? Uy. Buenas tardes. Ay. Buenas tardes. Así me gusta, me cacho na mar. Bien, recordemos, chicos y chicas, que nós sempre aproveitamos para vir pasear, sempre aproveitamos para vir comer, sempre aproveitamos para vir tomar un pincho. Pero aproveitamos o qué? Para venir a cantar. No, eso non é o que aproveitamos. Nós vimos a cantar e aproveitamos que vimos a cantar para facer outras cousas. Vale, con isto me quero referir a que si tan concentrados estábamos dicindo o jarrete está bonito, gústame, as patacas non sei quanto, o pimento está un poquinho tal, pero se eu pasaba un poquinho máis, si estamos tan concentrados neso, temos que estar o triple a hora de cantar. Por qué? Porque viñamos a comer porque temos que cantar. Viñamos a pasear porque temos que cantar. Depois vamos tomar un pincho porque vimos a cantar. Vale, por tanto, o que temos que facer é cantar. E ahora diredes, é logo que viñamos a facer, eu estou cantando. Sí, bien. Con isto me refiero a que, cando vayamos a salir aí ao escenario, temos que salir con concentración, non con nervios, non con tensión de medo, de, ai, Dios mío, como salirá hoxe? Salirá ben? Non salirá mal? No. Claro, é dicir, se en algún momento se nos pasa pola cabeza que nos pode salir mal, porque estamos contemplando esa posibilidad, non hai que contemplar esa posibilidad. Pode ser que nos salga mal, pode ser, pero que non sea por culpa nosa. Aí vai outro tamén. E si des caer, cae de hora, non callado no escenario. Si des caer de hora, caemos todos xuntos, vale? Eu digo porque ahora mismo xente moita tampouco hai. Pero es que están esperando que empecemos nós a cantar, para vir. Están esperando que empecemos nós a cantar, para vir, claro. Non creo. Sí, hombre. Porque vamos a cantar tan fuerte que se vai escoitar lá abaixo. Xa vistedes todo o can tuvo que subir para chegar aquí. Si se vai abaixo... Sí, xa verás. Mira que por bastante menos protestan os vecinos. Sí. Bueno, como marchamos despois correndo, non nos vai encoller nada. Vale. Así que... Menos, supoño que sobre 5 minutos de estos que se dan así. Nós en 5 minutos vamos a ir para aí a colocarnos. Despois, cando empecemos xa, non hai problema. Nós vamos a estar preparados. Vale. Que non sea por nós. Graciñas. Vale, entonces, decimos. Ainda que pensedes que non, as cancións sabémolas. De verdad. E dices, non, es que tal... As cancións sabémolas. Por qué? Porque tamén temos que saber o que hai que facer. E creo que todos e todas sabemos o que temos que facer. Tendes unhas caixas de agua ali. Perfecto. Sabemos que aquí é suave, aquí é fuerte, aquí hai que esperar polos chicos, aquí hai que esperar polas chicas, aquí non sei cuánto. E en toda a canción hai que mirar para o director. Eso sabemos, verdad? En toda a canción sabémola. O único que temos que facer é facelo. Pero con calma, con tranquilidade. Porque, aínda que pensedes que non, decíanme ahora que teño un fillo, decíanme, cando estés co fillo, tens que transmitirlle tranquilidade, porque senón o fillo detecta que ti estás nervioso tal e tal. Eso, o público o nota. Si estamos cantando e estamos así, con esta inquietud, o público está, vaime dar algo porque non sei, non empezaron a cantar aínda, pero xa lle ves unha cara de preocupación e mentre están cantando, están mirando así e despois se pierden por el medio e tal, non sei cuánto, o público empeza a darlle unha angustia tan grande. Entonces, transmitamos tranquilidade, transmitamos paz. Vámoslo facer o mellor posible. Hombre, claro que sí. Sí ou non? Vale, vámoslo facer mal a propósito porque queremos facer... A que non? Todo o mundo vai intentar facer o mellor posible? Hombre, claro. Pois entonces, que máis queredes? O único que queredes é salir aí e dicir, aquí estamos nós, vámoslo cantar o mellor posible e despois vamos disfrutar dos aplausos que nos ides dar. Vale, pero para eso, axudádeme a axudarvos. Mirádeme, ide comigo,
sabedes se é suave, se é corto, e todas esas cousiñas, e saberedes o ben que sale. E sempre digo o mismo, cantar é de menos, o importante é pasarlo ben. Pero canto mellor cantamos, mellor nos sale, mellor o pasamos. Mellor nos aplauden. Exactamente, tamén. Non podemos mirar. Decía un compañero, el aplauso é el alimento del artista, pero eu comín hoxe bastante ben. E non me aplaudiron, metes comía eu comín ben. Entonces, nós non é porque nos queiran aplaudir, sino porque nós despois de terminar o concerto, non é, ai, mira, ¿cuántos aplausos dieron hoy? Pois eu conté 84 e tú 92. Bueno, estuvo mejor que el outro día, no. Ao salir do escenario, o que facemos sempre todos é dicir, bueno, saliu ben. Temos que estar nós contentos e nós contentas e orgullosos e satisfechos e satisfechas de dicir, fixémolo ben. Sí ou non? Sí. Porque para que cantamos? Cantamos para a xente? Sí. Pero cantamos tamén para nós. Se nota cando sale ya medianamente bien. Verdad que sí? Sí. Pois igual que se nota cando sale medianamente bien, cando sale medianamente mal. No, bueno, aí Claro. tamén, pero... Entonces, vamos a ir con alegría, Queremos vamos a ir que con salga calma. bien. Non vos nos preocupedes por cousas que non hai que preocuparse. A canción, hoxe non a vamos a aprender porque digamos, cuidado. No, entonces, atención. Presencia aquí. Eu vou intentar ir con todos vos. E vos intentar ir comigo. Vale? Sí. Fagamos lo mellor posible e xa está. E simplemente, como dixen que en 5 minutos salíamos, nos quedan 2 minutos, vamos a hacer un calentamiento moi rápido para activar un pouco o aire. Vale? Para que xa cheguemos quentes. Vale? Entonces, que non sea un perder aire, sino un empujar aire, non sea, no. Vale. Desde o máis grave que podades ao máis agudo que podamos e desde o máis agudo que podamos ao máis grave que podamos, é dicir. Hasta final de frase, vale, non es mío e retiramos, no. Mío. Hai que aguantar sempre aire hasta final de frase. 3 e mío. Ai, carallo, así sí. Digo recorcholis, carajolis. Vale. Finales de frase non é como, ai, se acabou. No. Aí se acabou, hai que darlle máis. Cando corre máis o ciclista? Cando está no meta do tour, chegando a meta que empeza raca para chegar. Non dice, bueno, queda 1 kilómetro e xa vou ir aflojando que logo chego. A que non? No. Sí. Vamos 0-0, vamos no minuto 92 e dicimos, bueno, pues vamos toqueatear por aquí que xa, total, xa vai acabar o partido. No, corremos máis. Entonces, ao final de frase non quitamos aire, botamos aire. Vale? Igual que, por exemplo, se cantamos, por decirvos unha cousa, y si ella no me quiere ni piensa en mí, hasta el final de frase todo el rato, vale, nesa canción ou outra canción calquera, non sei se me consigo explicar. Sí, e por último, pero non máis importante, bueno, pues este vídeo espero que vos sirva un pouco para saber o que pasa antes dos concertos, antes das actuacións. Evidentemente, cada maestrillo tiene su librillo. Este é un librillo, intento sempre buscar que a xente pois se concentre na actuación, porque moitas veces a actuación ven de estar todo o día mellor a xente comendo, paseando, xa leva un poquinho de cansancio no corpo, inda que penso que non. Entonces é moi complicado, pero tamén moi importante volver a reconectarse, a focalizar na canción, no concerto e intentar facelo o mellor posible. Así que nada, moitas gracias e nos vemos na próxima. Buenas tardes. Ah, sí, me cachi na má. Pues veña, vamos saliendo para ali e nos colocamos para entrar.